Bueno, pois son David Rodríguez, nacín en Vigo, dedícome profesionalmente ao deseño gráfico e á edición, sobre todo. Bueno, fora do profesional, pois teño algúns libros escritos, fago opinión na prensa, etcétera. Bueno, destas xerais o que penso é que, pase o que pase, a situación vai quedar aberta. Digamos que se houvese unha maioría progresista, non vai ser unha maioría absoluta, polo tanto vai haber capacidade de facer xogo político, e se hai unha maioría das dereitas, non vai ser unha maioría estabilizadora, vai ser unha maioría ameazante que vai provocar reacción e que, polo tanto, tamén vai haber marxe para a acción política. Creo que é necesario votar ao BNG un pouco polo que dixen de como vexo que pode quedar a situación despois das eleccións, porque a situación, pase o que pase, vai estar aberta. Se hai un goberno progresista, vai estar aberta para que o BNG, se saca un bo resultado, poida influir nas políticas que se fagan, sexa decisivo. E no caso de que gañase a dereita, precisamente porque eu creo que vai crear moita reacción en contra, vai ser unha boa oportunidade, cun BNG forte no Congreso, para defender, por un lado, o país, que vai ser, de alguma maneira, agredido, as súas institucións, o seu autogoberno, e tamén as previsibles agresións que poida haber aos dereitos, ás liberdades, bueno, e a cuestión da xustiza social para as clases populares.